Ola, bons días. Imos presentar unha serie de programas con problemas relacionados con natureza. Neles trataránse medidas de prevención contra todos eles. Na entrevista de hoxe falaremos sobre a acción humana na contaminación do planeta. Acompáñanos Martín e Iago. Martín, podes contarnos a que se debe a contaminación da agua? A contaminación da auga débese ao fertilizantes e plaguicidas en ríos e E a litorais. contaminación do solo, Iago? Pois a contaminación do solo. Prodúcese polo uso de fertilizantes e produtos fitosanitarios. Martín, xa para rematar este tema, a que se debe a contaminación do aire? A contaminación do aire débese ao uso de enerxías que implican risco, como reducir a visibilidade ou producir olores desagradables. Dende a Revolución Industrial, as fábricas estiveron soltando gases tóxicos á atmósfera, producindo efecto invernadoiro. Iago, fálanos sobre as accións negativas do ser humano no planeta. As accións negativas son Captúranse peixes de pequeno tamaño, cantidades excesivas en época de veda. Tamén cazamos indiscriminadamente, como falamos anteriormente, contaminamos aire, auga e solo. O ser humano debería evitar estas accións se non quere alterar a vida nos ecosistemas do planeta. Don Martín, que podemos facer para mellorar o planeta? Para mellorar a vida no planeta, poderíamos axudar as especies en período de extinción, plantar máis vegetación e, como non, seguir a regra dos 3 R's: reciclar, reducir e reutilizar. Iago, imos falar do protocolo de Kioto. Que é iso? O protocolo de Kioto é unha xuntanza de Para países intentar chegar a acordos co obxectivo de frenar as emisións de gases do efecto invernadoiro, que son os que provocan os cambios climáticos. Para rematar, por hoxe despedimos a Martín e a Iago. Gracias por concedernos esta entrevista tan interesante.